Porto do Son e Ribeira pechan o do de Emprego Taume 9. 20 persoas levaron a cabo este curso durante un ano formándose en actividades auxiliares de sardinaría e mellora de montes. 20 persoas recibiron os diplomas acreditando e esa formación en actividades auxiliares de xardinería e mellora de montes. Os concellos de Ribeira e Porto do Son volverán a contar cunha nova edición deste obradoiro un ano máis. O Centro Cultural Lustres Rivas foi o lugar escollido para o acto de clausura do Obradoiro que contou coa presencia dos alumnos, o equipo docente, a delegada da Xunta na Coruña e representantes dos concellos de ambos municipios. Con esta pechanse nove edicións dun curso que presta formación a persoas desempregadas para adquirir coñecementos nestes campos e facilitar a súa inserción laboral. Xa son nove os obradorios que se levan impartindo entre o Concello de Porto do Son e Concello de Ribeira, os cales facilitan a formación a persoas desempregadas que tras 12 meses reciben hoxe un diploma que lles cualifica na actividade impartida. A importancia destes obradoiros para as persoas desempregadas son moi relevantes para a integración no mundo laboral. Este ano, no que a Ribeira lle compete os traballos de desbroces de mantenimento e sardinería do Parque Periurbano de San Roque, zonas asardinadas en parques infantils e no campo de fútbol da Fieiteira. Podemos indicar que o equipo de traballadores, de traballadoras e traballadores como o personal directivo e docentes, han feito unha labor excelente. Desexamos que esta formación sea enlace, o enlace para acceder a un posto de traballo digno. Dende os concellos chaman os licenciados a aproveitar as oportunidades laborais que brinda o obradoiro Taume. Afirma o alcalde sonense que quedarán contentos se canto menos unha persoa remata sendo contratada a oportunidade a oportunidade que ao fin e ao cabo o objetivo destes escolas de ou é, é entrar no mercado laboral non? por iso vos digo que é unha oportunidade e non só o mellor a través dunha empresa é dicir, incluso vos mesmos porque non podemos ser emprendedores Vale, pois pues isto eu que o que empeza a partir de hoxe, non? eu non me gustaría que acabáramos aquí hoxe dicíndome, "Ora, esperamos a outro brodiro." Non, ora é a oportunidade. E as oportunidades hai que collelas e hai que aproveitalas. Así que eh non sería eh, sería o máis bonito para nós, o máis eh satisfactorio para nós que nos enteráramos de que a través dunha cooperativa, a través dun emprendemento a través de, de unha empresa, pois, pues, hai que solo é un que, que, que se contratara, non? A esta máxima sumouse o seu homólogo en Ribeira, que destacou a gran labor levada a cabo polos alumnos en lugares como o Parque Periurbán de San Roque. Nos últimos meses non só foi un traballo de, de formación técnica, eu creo que tamén para moitos e moitas de vos foi un aprendizaxe persoal, un facer piña, facer equipo, e sobre todo creo que tamén levades unha boa experiencia a nivel persoal como, como entidade ou como, como obradoiro, non? Ademais, eh, sei que os vosos titores e titoras eh, fixeron un bo traballo eh, e iso fala moi ben deles, porque xa se viron nas imaxes, non? Eu só teño que poñer como exemplo o Parque de San Roque, como estaba e como está. Eh, a verdade é que é espectacular non poder desfrutar desa, desa zona verde, eh, tal como está hoxe en día, perfectamente coidada, mimada, eh, e o galla tivéramos moitos obradores de emprego que puderan mantela así, non? A delegada da Xunta na provincia da Coruña desexou xe diplomados toda a sorte do mundo na busca de emprego. Chamaos así a comezar o antes posible a busca activa de traballo. Desexarvos pois, eh, o mellor, eh, que tenía de sorte e de todas maneiras eh, independentemente que nos dous concellos consta, meno, que tedes unhos axentes de emprego moi vos, eh, que son os que eh, están facendo, sin dúbida un gran traballo nos dous concellos, que se ibades que tamén pues, as portas da xunta de Galicia están abertas, que as nosas oficinas de, de emprego están abertas para calquera asesoramiento e tamén que van a estar abertas seguramente para chamar marros, bueno, pues para en algún momento poder desempeñar pus algún posto de traballo na vosa especialidade